O Concello de Ribeira dará continuidade ás obras de remodelación do Paseo das Carolinas con actuacións encamiñadas a mellorar a súa accesibilidade. Un dos proxectos que vén de ser adxudicado contempla a ampliación da zona de tránsito peonil co desmontado das xardineiras elevadas. Ademais de aumentar o ancho das beirarrúas, instalarase unha zona verde ao mesmo nivel que o pavimento. Pois temos xa establecidos os contactos con portos para mellorar tanto Carolinas, no que xa se van a empezar na parte interior as obras de acondicionamento daquela zona onde está precisamente o hostal Carolinas, e onde xa esperamos en moi breve plazo de tempo empezar o que é derribando as xardineras ali existentes, que ademais son un obstáculo tanto visual como para o peatón, para facer a zona verde a ras de o que é as beiras rúas, co cual vamos a ganar tamén uns 50 centímetros de beiras rúas sin perder zona verde. A outra das actuacións ten por obxectivo facilitar o acceso aos inmobles e locais comerciais no entorno do cruce coa rúa Estaleiro. Ademais da construción de novas ramplas e escaleiras, dotarase dun novo pavimento máis acorde co resto do paseo. As dúas obras ascenden ao investimento próximo aos 90.000 euros.